A Xunta reforzará ata os 3,3 millóns de euros o investimento no campus industrial de Ferrol. Con este investimento buscase impulsar accións estratégicas de investigación e internacionalización. O Consellerio de Cultura, Educación, FP e Universidades, Román Rodríguez, acompañado polo reitor da Universidade da Coruña, Julio Valde, asinaron esta mañá o acordo para formalizar un reforzo orzamentario de 1,5 millóns de euros que se suman aos 1,8 millóns iniciais de 2021. Deste xeito, a inxección de fondos por parte do goberno galego eleva un total de 3,3 millóns de euros a todo 2023. A través deste reforzo, queres impulsar accións estratégicas de investigación, transferencia de coñecemento e internacionalización neste campus de especialización único a nivel nacional e o primeiro acreditado en Galicia. Estamos ante o primeiro campus especializado, acreditado de toda España, o segundo ten sido o campus Terra, Creo que o traballo feito no primeiro momento por a Secretaría Xeral de, de Universidades, aquí, aquí con o noso secretario xeral, eh, igual que as universidades no seu momento para definir este mapa de especialización eh, dos campos, está tendo resultados, eh, prova dedo, pois é, o, neste caso, os investimentos que se están desenvolvendo ao ampado do, da marca Campus Industrial. É o terceiro ano de vixencia desta, desta línea de traballo, Eh, no seu conxunto estamos a falar dun investimento a maiores do ordinario superior a 3 millóns de, de euros, 3,3 millóns de euros, e para este eh, próximo orzamento estamos a falar dun orza, dun dunha cantidade económica que ronda un millón e medio. Todo iso se vai a dedicar a unha serie de accións eh, moi diversas que van a reforzar, pois, a, o que é a misión da universidade, o que é a docencia, o que é a investigación e o que é a transferencia. Para dar unha maior visibilidade nacional e internacional ao campus industrial de Ferrol, apoiaránse accións como o reforzo e incremento dos títulos compartidos con outras universidades, a potenciación dos títulos bilingües, a mobilidade e internacionalización da docencia mediante prácticas en empresas internacionalizadas e a colaboración con institucións universitarias estranxeiras. Tamén se impulsará a colaboración e a fondarase na relación con institucións universitarias e centros de investigación estranxeiros, identificando as liñas de traballo que permitan desenvolver proxectos de investigación en conxunto.